Fronte aos discursos que veñen de fora e que se empeñan en dicir que este é un territorio baleiro, unha terra de sacrificio, disposta a ser espoliada, nós aquí queremos contar contos que mostren a riqueza e a diversidade que hai na Ulloa. Contos que teñen que ver co leite, con toda a súa riqueza que trae o territorio. Durante o último ano fixemos un espazo seguro, un espacio cheo de folgos, un espacio que alimenta a imaginación e pasa do rexeitamento á proposta. Contamos coas artistas Future Farmers, un colectivo internacional de artistas que leva máis de 20 anos traballando na arte participativa e no rural, que nos axudaron a imaginar unha obra de arte que extendera a protesta e que cambiara do rexeitamento á afirmación. Esta loita contra a Altri creou unha rede de coidados e afianzou un tecido de afectos que esta obra de arte pretende consolidar ou pretende dar a continuar a coidalas.